Saudos, como están? As festas do Apóstolo de 2013 xa teñen pregoeiro. Roberto Vilar foi o elixido para llevar o comezo oficial os festexos o próximo luns a partir das 10:30 da noite. O humorista asegura que esta invitación foi unha das maiores alegrías persoais ou profesionais da súa vida e declarou sentirse orgulloso de ser o elixido un ano despois do adestrador do Obradoiro Moncho Fernández. Orgulloso e emocionado, así asegura sentirse Roberto Vilar despois de ser elixido para pronunciar o pregón do Apóstolo 2013. Para o humorista, é toda unha honra darlle o inicio oficial ás festas máis importantes da cidade que o acolleu hai xa dúas décadas. Foi o primeiro, cando me chamaron para dar o pregón das festas do Apóstolo, me veo a cabeza a miña filla e me sentí moi orgulloso como padre e como ser humano. Eu amo profundamente esta cidade e o digo sin ningún artificio ni ninguna postureo de nada. Amo-a profundamente, moitísimo. Amo-a igual que se ama unha parexa, un familiar, discutimos a veces durante estes 23 anos que levamos aquí. Roberto Vilar sairá ao balcón do Pazo de Raxoi o próximo luns ás 10:30 da noite. Farao xusto un ano despois de Moncho Fernández, encargado do pregón do ano pasado. Algo que enche de orgullo ao humorista, fan declarado do Obradoiro e do seu adestrador. Hai outro dato importantísimo, que é que o dera o ano pasado Moncho Fernández, que é unha persoa que eu admiro personal e profesionalmente profundamente, hai moitos anos que conozco xa de cando estaba en Lugo, e dalo despois de Moncho, que é un ser humano extraordinario e que moi pouca xente fixo por esta cidade tanto como leva feito el nestes últimos anos, dalo despois de Moncho é un orgullo máis grande ainda. No seu pregón, Vilar promete mesturar o sentimento ca risa e tamén ca súas habituais críticas a persoeiros de actualidade. Con tanta responsabilidade asuma o papel de pregoeiro que o humorista non descarta levar escrito o seu discurso por primeira vez nos seus 20 anos de carreira. Iso sí, Roberto Vilar tampouco descarta algunha sorpresa e bromea ca posibilidade de compartir escenario cos artistas que participarán no concerto previsto no Obradoiro para despois do pregón. O recital, patrocinado pola cadea 40 Principal, reunirá a Angie, Edurne, Janela Brooks, Marian Baker e Xuso Jones. E hoxe tamén coñecíamos todos os detalles do que o Concello vai facer ca partida para a reurbanización do Sun Ponce do Castiñeiriño, que non dará tempo a executar este ano. Os cartos, máis dun millón de euros, van ir para unha dúcia de obras, entre elas a reurbanización da Rúa Raxoi, a remodelación das prazas de Vigo e de Galicia e a instalación de parques biosaudables no rural de Compostela. O atraso na aprobación dos orzamentos municipais impedirá que algúns proxectos poidan executarse o completo neste 2013. É o caso da reurbanización do Sun Ponce do Castiñeiriño que o Concello ten que realizar por imperativo legal e que tiña orzamentado en 2,3 millóns de euros, pero esa partida non se poderá esgotar este ano. Dadas as fechas en que entra en vigor el presupuesto, consideramos que hai unha parte importante desta partida que non se vai executar en este año. Se va a iniciar el procedimiento de contratación en las próximas semanas, yo espero que en enero, digo, perdón, que en agosto esté ya contratado o iniciado el procedimiento de contratación, pero no se va a ejecutar el total. Por lo tanto, hay una cantidad que podemos disponer para otras obras que son necesarias, que son urgentes y por eso se hace la modificación presupuestaria para atender o que son pues, muy necesarias. Ese millón de euros dará para realizar ata unha dúcia de proxectos, entre eles a instalación dos parques infantis das prazas de Vigo e de Galicia ou a homologación das 72 áreas de xogo da cidade. Ademais, está previsto o acondicionamento da Rúa Raxoi, unha zona que xa foi reurbanizada hai 3 anos e para que se destinarán 137.000 euros. Fue justo el trozo que quedó sin tocar de toda la reurbanización de la zona. Ahí allí, si te miras por la ventana casi te diría, hay un trociño justo que no se tocó, que tiene en muy mal estado las tuberías, que cada 6 meses, 8 meses, estalla alguna. No sé si además veis que hay como trozos de parches, ¿no? Que son por problemas con esas tuberías. Entonces, es una reivindicación de los vecinos de que se tocó toda la zona quedó arreglada y eso tiene un problema muy gordo. Y entonces, pues sería hacerse la carta.
A partida de máis dun millón de euros dará tamén para arranxar o muro que caeu hai uns meses na Rúa Betanzos e para encargar o proxecto de derrubo da Casa do Matadoiro, que terá un custo de 18.000 euros. Ademais, aproveitaránse eses cartos para cambiar o portal do Parque de Bombeiros e para a reurbanización de Concheiros e Carretas, obras que contarán con 10.000 euros de partida cada unha. O ensanche tamén levará unha partida de 225.000 euros destinados á terceira fase da actuación de arranxo de Firme e Beirarrúas. Por último, dotarase o rural de parques biosaudables cun orzamento de 50.000 euros. Pois precisamente pola remodelación da Praza de Galicia preguntámoslles hoxe os composteláns. Queremos saber como ven os cidadáns da AP ese proxecto para instalar áreas de xogos infantís e un parque biosaudable neste punto tan conflictivo da cidade. Bien, hombre, eso estaba un poco desaprovechado, ¿no? Esto que estaba aquí estaba ya, estaba con cristal roto, había un palé dentro y no sé, esto me parece bien porque esto estaba aquí como solo para pasar, ¿no? No había nada que hacer. El lugar idóneo es, lo que pasa es que nunca debieron tirar lo que había aquí. Eso es lo fundamental, nunca debieron haberlo tirado. Pero ya que esto está así, pues hay que darle otra solución y me parece una idea pues fantástica. Ay, pienso que es interesante porque esto está solo de decoración, entonces para tener utilidad es mejor, ¿no? No estaría mal, es una cosa que estaría bien feita, claro, para los nenos, para todo. No creo que sea una solución, porque en esta plaza hace demasiado calor o demasiado frío y no es buena ni para mayores ni para niños. Es que ahora puedes hacer cualquier cosa que se va, pues cualquier cosa vale. O de hacer, o tirar o que vale, después haces cualquier cosa vale. No me parece positivo. Nunca he visto que se hiciera nada en la plaza, así que la verdad que sí que estaría muy bien que hicieran algo para los niños, que se aprovechara las zonas verdes que tiene la ciudad. María Pardo tamén tivo que responder ás críticas que hoxe lanzaba o PSOE, desta vez pola súa decisión de eliminar a Rúa da Raíña do mapa de zonas saturadas de Santiago. A concelleira socialista María Gómez Bugallo vai levar o próximo pleno un rogo para que o goberno local rectifique, elabore un estudo técnico que avale se a Rúa debe ser ou non zona saturada. De paso, a edil acusou o PP de incumprir as súas promesas electorais en materia de ruídos. O PSOE entende que calquera modificación do mapa de zonas saturadas ten que ser aprobada despois dun estudo técnico e non a golpe de decreto. Por iso, a concelleira María Gómez Bugallo vai levar o próximo pleno un rogo no que lle pido o goberno local que rectifique a súa decisión de retirar a consideración de zona saturada a Raíña. Esa declaración fixerase en 2010, despois de informes técnicos e xurídicos sobre a rúa. Agora, día edil, non hai ningún documento que avale a decisión. O goberno do PP propón a través dun decreto da Conselleira de Urbanismo e tan só cun informe xurídico do director da área unha modificación da declaración sen un só papel que xustifique técnicamente esta decisión. De oído, que é como se está haciendo o informe xurídico do xefe de área, de oído pode ser, non sei, pues, tocar a guitarra ou a pandereita, pero non se pode hacer un informe serio. Gómez Bugallo asegura que o PSOE non se opón á revisión do mapa de zonas saturadas, pero sempre que se faga un informe sobre todas as rúas afectadas. A edil dixo non entender que o PP actúe con esta arbitrariedade, máxime cando estando na oposición acusaba o goberno bipartito de pasividade ante a contaminación acústica. Nesa liña, a concelleira socialista acusou os populares de incumprir algunhas das súas promesas electorais, como a creación dunha oficina municipal contra o ruido, a elaboración dun novo mapa de ruido ou a constitución dunha unidade da policía local para poñerlle coto á contaminación acústica. Como dicíamos, María Pardo saiu ao paso destas críticas e fixo asegurando que o goberno optou por un decreto para cambiar a consideración da Rúa da Raíña por un motivo de axilidade. A edil pídelle á oposición que non enrede con asuntos que asegura non teñe trascendencia. Bueno, pero esa es la postura de ellos y su punto de vista. El nuestro es que la Rúa Raíña se dedica a actividad de hostelería igual que el Franco y que se puede hacer por decreto, que la ley lo permite y que es mucho más ágil y fácil y más conveniente, desde luego, para todos. Si ellos quieren enredar, pues es a lo que se dedican.
En unha xornada máis, os afectados polas preferentes e subordinadas de Santiago concentráronse diante da oficina principal de Nova Galicia Banco na Praza de Galicia. Desta vez foi para denunciar o proceso de canxe obrigatorio que consideran unha fraude e que din suporá que sexan os afectados os que paguen o rescate das entidades que os estafaron. Piden de novo que os aforradores poidan recuperar o 100% dos seus cartos. Unha vez que o prazo para acollerse o canxe por accións rematou o pasado venres, a plataforma de afectados polas preferentes deuse cita unha xornada máis ás portas da oficina principal de Nova Galicia Banco para denunciar o que consideran unha fraude. O colectivo asegura que os prazos do proceso foron excesivamente curtos e que, ademais, isto supón o fin da arbitraxe, dificultándolle a vía xudicial a moitos afectados. Se nos está impoñendo que perdamos dereitos incluso cando vayamos a vía xudicial, porque se nos está obligando a que renunciemos ao contrato inicial desas preferentes ou desas subordinadas, que, si ben foi feito con engano, era unha das probas para chegar chegar a vía xudicial. Os nosos asesores xurídicos nos están dicindo que chegamos no caso de pedir a liquidez con menos garantías procesais. Ante isto, a plataforma pide a paralización das quitas e a derogación do decreto que aseguran non é máis que unha nova estafa. Neste senso, insisten en que os afectados deben recuperar o 100% dos seus cartos. Ademais, pídenlle ao FROP que non utilice como estrategia de defensa xudicial ningunha das cláusulas que se viron obrigados a asinar co proceso das accións e que aseguran poden derivar nun rexeitamento das demandas xudiciais dos estafados. Facemos aínda unha parada na Universidade de Santiago, que hoxe investiu doutor honoris causa o historiador da arte Antonio Bonet Correa. Foi nun acto celebrado no Paraninfo, presidido polo reitor Juan Casares. Como padriño actuou o catedrático da Historia do Arte, Alfredo Vigo Tasancos. A proposta deste doutoramento xurdiu do Departamento de Historia da Arte da USC, universidade na que o profesor Bonet cursou os estudos de Filosofía e Letras nos anos 40. A comezos dos anos 50, marchou a Francia para continuar ali a súa formación e xa de volta a España doutorouse cunha tese sobre a arquitectura galega durante o século XVII, que foi merecedora do Premio Nacional Marcelino Menéndez Pelayo. Na súa intervención, o doutor honoris causa falou dos seus anos en Santiago e asegurou que a Universidade de Compostela foi norte guía da súa existencia tanto persoal como profesional. O acto de investidura asistiron numerosas autoridades, como o alcalde de Santiago Ángel Currás, o presidente do Consello Social da USC Manuel Puga, o expresidente da Xunta Xerardo Fernández Albor. E toca xa ver a nosa axenda cultural, como sempre, con moitos actos aos que poden vostedes destinar o seu tempo libre. Imos coñecer tamén que tempo nos espera pros vindeiros días. Contánolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos néboas matinais nas Rías Baixas e nubes de estancamento no norte de Lugo, pero co avance do día toda a comunidade quedará despexada. As temperaturas non cambiarán, con sensación de bochorno no interior. Os ventos serán moderados do nordés no terzo norte e frouxos de dirección variable no resto. Pro mércores agárdanse ceos despexados, agás na costa de Pontevedra e Lugo. As temperaturas seguirán sen cambios e os ventos soprarán un día máis do nordés no terzo norte e variables no resto.
Nos xoves os ceos estarán pouco anubrados ou despexados e os ventos soprarán do nordés no terzo norte e de dirección variable no resto. As temperaturas non terán cambios significativos. Mañá en Santiago teremos ceos despexados e ventos frouxos que serán do leste pola mañá e do norte pola tarde. As temperaturas máximas manteránse sen cambios e as mínimas subirán lixeiramente. No mércores os ceos estarán despexados e os ventos serán frouxos do nordés. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. A máxima será de 30 graus e a mínima quedará en 17. A situación non cambiará nos xoves, os ceos seguirán completamente despexados e os ventos serán frouxos do leste pola mañá e do nordés pola tarde. A temperatura máxima será de 30 graus e a mínima de 16. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas. Achegamos lles de seguido algunhas ofertas laborais e despois regresamos co Preguntoiro. Non se movan.